Na praza de abastos de Meaño, Mercadena, desde que comezaron as altas temperaturas, atopamos case máis ventiladores que verduras. As caixas de xeos sobrevoan tanto como as de sardiñas, e que nada é suficiente para sobrelevar os máis de 40 graus que teñen que aturar dentro das instalacións tanto clientes como vendedores, e os que máis padecen a calor, os produtos frescos. Si, temos o ventilador, a veces colgamos unhas bolsas de hielo cando hai moito calor, intentamos colgar unha bolsa de hielo para que bote un pouco de aire fresco. Temos que estar seguido con todo, con ventiladores por todos os lados, con sábanas húmedas por encima da carne cando cerramos a mediodía para que nos aguante, senón non pode ser. Fátima é a peixeira e nestes días o xeo é o seu maior aliado. A min afétame no que o peixe non teña o frío que necesita, a cadena de frío que necesita, porque ti ves con el desde as lonxas, co hielo, co frío, co teu coche isotérmico para que aguante e demais. E despois chegas aquí e tes que ter mínimo, eu teño sobre entre 40 e 80 kilos de hielo para poder botarlle o peixe en toda a mañán, porque se derrite todo completamente. Por exemplo, o que é a floristería, ábrelle toda a flor con este calor, porque podemos chegar aquí a 45 grados tranquilamente. Pero a calor padece tanto peixe como a carne e embutidos, e senón que llo digan a Teresa, a carniceira. Os quesos tuvemos que cambiar a charcutería de expositor para que se fora máis pequeniña, para que aguantara o frío, porque o tiñamos ali na outro expositor e non aguantaba o frío. As froitas e verduras de Luísa están ventiladas todo o día. Por exemplo, as lechugas necesitan unha temperatura ideal porque senón o que é o calor, aínda que as traigas fresquiñas ou non ter humedad, pois mermanse todas nun par de horas. E os plátanos igual, o plátano necesita ni moito frío ni moito calor, pero necesita unha temperatura normal porque senón despois quedan unhas manchiñas, aínda que estea verde, ten unhas manchiñas tal que se coce por dentro, non é que estea maduro, que se coce. O que é o brécol, toda a legumbre así, pasalle o mesmo que a lechuga, que necesita fresco porque senón ponse amarillo. Esta situación que veñen padecendo desde que se construíu esta nova praza é insoportable para vendedores e clientes, pero o peor de todo para estes praceiros son as perdas económicas que está producindo. A semana pasada estropeousenos un motor e veo o técnico a arreglar, puxo o termómetro aí encima e marcaba 39 grados. O cambio dese motor valeu uns 800 euros, un motor novo. Eu teño que recoller todos os días o meu puesto de traballo, porque se deixo aquí un pemento ou un kilo de plátano, sei que o día seguinte que eu teño que tirar. E cal é o culpable de toda esta situación? Pois o temos que mirar cara arriba, sí, o teito de Mercadena. O único problema é que o arquitecto, penso, no meu pouco entender, que este tragaluz grande que fixo aquí, que ten 6 metros por 4, eso produce un efecto lupa que mete o calor dentro da plaza, pero non nos saca por ningún lado. Por eso se debe este calor que pasa a veces dos 30 grados aquí dentro. Os praceiros xa se puxeron en contacto co Concello, pero de momento non están moi satisfeitos coa resposta da alcaldesa. Vamos a ver, ela en principio, cando nos lle fixemos a proposta, pois nos dixo que claro, que o Concello, que tiña 6 ou 7 locales públicos, entre elas culturales e outro tipo de centros, e claro, nos dixo que rotundamente non iba a poñer ningún tipo de aire acondicionado nin de frío en ningún local. Dixo que iba a mirar, pero realmente xa foi o ano pasado e o segundo ano e seguimos igual. Estaban mirando que se os extractores funcionaran, pasaron de nós olímpicamente. Falouse de abrir unhas ventanas, tampouco, de poñer unhas verxas, ainda non sabemos nada. Os traballadores cualifican a situación de denigrante e infrahumana. Teñen claro que seguirán protestando ata que consigan unha solución. O único que queremos é algo, unha ventilación, algo, non xa por nós, polos clientes e polos produtos. Nos ao final, pois vale, se hai que aguantar, aguantamos.